vichedes no título, hoxe imos vos ensinar como xerminar aguacates de forma fácil. Esta é unha planta bastante cómoda porque ademais de que a podes ter nun piso, non necesita moitos coidados. O primeiro que necesitaremos será un aguacate, un coitelo, posits, botes, e mellor se son de cristal, un boli e 3 palillos. O primeiro que faremos será cortar o aguacate a metade con cuidado de non dañar o oso. Sacaremos o oso e aproveitaremos o resto do aguacate. O seguinte que faremos será limpar o oso, coidando que non queden trazas de aguacate que poden pudrir despois a planta. Como vedes, a forma semellase a unha bagua ou así, e hai que ter coidado de que a punta quede para arriba e a parte curva quede para baixo. Con esa posición que dixemos, o que temos que facer é cravar os palillos un pouco por enriba da metade de forma inclinada, facendo cos 3 palillos unha especie de triángulo. Enchemos os botes de auga e metemos os osos dentro. Unha vez dentro da auga, acomodamos os palillos para que a parte de arriba quede fora. Tería que quedar, como vedes no vídeo, a parte de enriba dos palillos seca e a parte de abaixo mollada. Nos posits puxemos a data e pegámolos nos botes para poder facer así un seguimento do crecemento da planta. E así como quedaron os 2 aguacates que fixemos. Para que vexades un pouco o crecemento, estes son 2 aguacates que fixemos fai tempo. Este ten pouco máis dunha semana e, como vedes, a parte de fora está rachada e xa está empezando a partir a metade do oso. Este outro ten máis ou menos un mes e, como vedes, xa está saindo a raíz e o que é o oso está totalmente partido. E dentro de pouco empezará a sair o talo hacia arriba e as raíces crecerán e aconsellan que cando o talo chegue aos 18-20 centímetros que se trasplante, que se pase unha maceta, deixando tamén o que é a parte de arriba do oso fora da terra. E bueno, o único que necesitan estas plantas é que se cambie a auga unha vez a semana e que estean nun sitio soleado.